queridos sobresanos que querían facer Ourense Atenas de Galicia. Pois unha reunión de amigos que queremos que naza o número 3 e que veñan moitos máis. Antes de nada, agradecerlle a dun cantautor que ten unha fermosísima voz coa que está adornando as rúas. Daniel, querido, cando queiras. Un aplauso, por favor. Por el alma de mi amada, con pobres que con ricos, ella se ha ido y ruega. É que quero que nos digan algo, Abelino, Miguel Ángel. Eu creo que hai que dixerlle unhas palabras. Vicente Risco, Otero Pedrallo, Cuevillas e Castelao. Eles o que pretender ao mercado común, que era para manter pois neses tempos, mesmo nace fai hai que apoiala e hai que reivindicar de que non pretendemos comparación ninguna. Sería pretencioso e a empezar a xurdir hai unha ilusión. Pero Carmen, veña, coa súa sobriña. Decíamos que representación de Antonio Martínez Coello. En carácter de la raza gallega que desde afuera se siente... Entonces, brevemente. Hola, buenas tardes. O hambre é un bicho que a mí me encanta. Haise de comer con amigos... ¿Me queres falar? No. Bueno, pois moi ben. Esta é a obra que te representa. Yo sé que hoy te hubiera gustado estar aquí. Hoy, querido Fernando, estás aquí. Yo te siento a mi lado. Carmen Ropero. Vaite preparando para sair, Carmen. Con motivo deste número 3 da revista, fai 2 meses ou 3 meses, pranto, só abriches conciencias coa túa forza, Pouca cousa vou dicir, basicamente. E o tempo está ganando a razón, que era o que máis... Eu teño que dar as grazas, ser agradecido a terceira, a cuarta e a quinta. A terceira xa está, porque non hai dúas. Sobre o patrón, a que cando as circunstancias o permitan, fagamos un grupiño, estes amigos. Nada, simplemente agradecerla, dar las gracias por estar aquí y, como acaban de decir, pues esperamos el 4, el 5, el 6 y los que hagan falta. Muy bien. Gracias. Disculparse por non poder vir, que lle encantaría e tal, pero bueno, por as cousas da vida. Despois desto temos que volver á música. Querido Daniel, vente pronto porque estamos desexando escoitar esa canción romántica, porque claro, a poesía ten isto. Va creciendo más y más. Que antes non tiñen eu. Non é só poesía, tamén hai teatro, porque sea a mesma vida. Como de director xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Isto non acabou, é a primeira parte, esta é a primeira parte. Que facemos este xoves? Bueno, pois chamo a Juan Manuel Casares Gándara que volva por aquí, por favor, porque te necesito para dar aquí un agasallo, un lote de regaliños da Ruta do Viño, porque vai a dar comezo o sorteo. Eu pido unha mão inocente.